Vos días, hoxe traemos vos un conto que esperamos que vos guste. O conto de hoxe chamase A Creveira Maravillas, de Olaia Sendón. Comezamos. Esta é Maravillas, é Creveira. Unha creveira apaña as cousas que o mar trae á praia. As veces o mar trae tamén tesouros, por iso ser creveira é tan fabuloso. As crevas que Maravillas atopa poden ser moi útiles. Ademais, ao ir a pañalas aproveita para limpar a praia. Unha luva que perdeu un mariñeiro e que Maravillas usa para fregar os pratos cada mes cambia unha tele que non funciona porque polo visto é americana e se enchufas aquí reventa, manteiga holandesa da cara, un dos barquiños de xoguete que invadiron a praia despois dun temporal, unha botella con mensaxe pero esa é outra historia. Maravillas non é alta, pero é forte como a un pirata. Un pirata forte, claro, que os piratas tamén poden ser esmirrados. Maravillas, ten os pés grandes como a un mariñeiro. Bueno, un mariñeiro que teña os pés grandes, porque os mariñeiros tamén poden ter os pés pequenos. Como maravillas é forte, é quen de carrexar e la soiña os taboleiros de madeira que trae o mar. E como maravillas ten os pés grandes, pode calzar as botas de auga que chegan á praia. A cor preferida de maravillas é o azul. Os ollos de maravillas son azuis. O pelo de maravillas é azul. A roupa de maravillas é toda azul. Toda menos... A bota de auga do pesquerdo. Porque a bota de auga do pesquerdo é de cor laranxa. Pelo azulado polo unguento que lle bota alba, a peiteadora. Ollos azuis, xersei de inverno azul claro. Bata para non manchar a roupa en tons azuis. Mandil para non manchar a bata azul escuro. Cousas gardadas no peto, probablemente tamén azuis. Medias gordas de cor azul agrisada. Bota do pedreito azul. Bota do pesquerdo, laranxa. Maravillas ten dúas montañas de botas na súa horta. Unha é para as botas do pé dereito e a outra é para as botas do pé esquerdo. A montaña de botas do pé esquerdo non ten ningunha bota azul. Maravillas, nunca foi capaz de atopar unha bota azul para o pé esquerdo. Maravillas non é nova, pero ser tamén ten as súas vantaxes. Como está xubilada, pode ir cachar a praia na procura de tesouros tantas veces como queira. Oxe, maravillas, foi ás crevas. Está a punto de marchar cando algo chama a súa atención. É un colgante. Dentro está a foto dunha nena e máis unha inscripción que di. My dear Siobhan. Julin. 1964 Maravillas pensa que este colar debe ter moito valor para alguén. Lembra cando un golpe de mar lle levou o anel do seu querido sinforiano. Non hai día que non o bote a faltar. Ao anel é a máis a sinforiano, claro. Maravilla, sente que ten que devolver o colgante. Pero como? Xa na casa, maravillas descobre que hai moitas moitasíovan en Irlanda. Tamén descobre que Duling é unha aldeiña moi pequena. Maravillas ten a esperanza de poder dar coa dona do colgante. Sio van Murphy, sio van o Sullivan, van oDonnell, sio van Bulling, sio van’pil,helbert, sio van fitcaínzos, sio van o miara, Siobhan Nevin e así todas as Siobhans que aparecían. Maravillas, mete o colar nun sobre cunha nota e dirixo á oficina de correos de Dudling. Seguro que ali saberán entregar ben a carta. Querido carteiro, chámome Maravillas, son creveira. Os creveiros erguémonos todas as mañás coa ilusión de poder atopar un tesouro escondido na area. Esta mañán atopei unha xoia preciosa que non me pertence. A dona do colgante chamase Sioban, e aínda que na foto unha nena agora debe ser cando menos tan bella como a min. Os creveiros miramos pouco para o mar e moito para o chan. Eu sei ben o que perder un tesouro, por iso sinto a necesidade de devolverlle este á súa dona. Unha oferta dende este mar a Creveira Maravillas. Moi lonxe de Maravillas, unha figura laranxa mira o chan na procura de tesouros. Acaba de atopar algo extraordinario. Si é forte, ten os pés grandes. En Dulin todo o mundo a coñece como Siovan de Beachcomber. Así lle chaman na súa lingua a van a Creveira. Todo en sí van é laranxa, o seu pelo, a súa roupa, a súa bota do pé dereito, todo menos a súa bota do pé esquerdo, que é azul. Sempre son azuis. En todos estes anos nunca topou ningunha bota do pé esquerdo laranxa. Xiovan leva topado unha chea de cousas, pero que acaba de topar é a creva máis sorprendente, e misteriosa e fantástica de todas. Unha radio baliza que Xiovan levou para casa, pero como as radios balizas serven para localizar os barcos, enseguida localizaron e viñeron a buscala. Unha botella con mensaxe, pero esa segue sendo outra historia. Un paquete de tabaco, e van odio o tabaco, por iso o recolleu para evitar que outra persoa o atopase. Madeiras e garabullos que sempre valen para algo, patiños de goma de non sei que proxecto científico para estudar as correntes mariñas, cabos e cordas que ao, par... ao proceder dos barcos sempre son de boa calidade. O tesouro que atopou. Siovan é un anel de ouro cunha inscripción Sinforiano e Maravillas. Si o van lembra o colgante que perdeu, mira o anel e sente que non lle pertence. Se tives algún xeito de contactar con esa muller chamada Maravillas, entón aparece Rousing, a carteira. Vai axitando algo coa man. Remitente a Creveira Maravillas, Rúa da Praia, Sardiñeiro, Fisterra. É a carta de maravillas. E colorín colorado, este conto está rematado. Esperemos que vos gustase a historia da Creveira Maravillas. E vos, como pensades que acabou esta historia? Vémonos no próximo conto.